Aproveitando que a semana pasada foi o 8M, imos falar dunha muller moi importante na nosa historia, vale? Chámase María Miramontes e foi unha muller membro das Irmandades da Fala. Vou vos deixar a súa imaxe para que vos a coñezades, vale? É unha foto e unha ilustración, vale? Porque como esta muller viviu noutra época, hai moi pouquiñas fotos dela. Que ten aquí? Que ten aquí? Está cosendo. Esta escola na que estamos forma parte da rede de escolas de ensino galego Semente, un proxecto educativo inspirado nas escolas de ensino galego creadas hai 100 anos por María Miramontes e Ángel Casal. El será o mestre dos nenos e para as nenas xorde a proposta da mestra Elvira Bao. As irmás da Fala serán líderes e mecenas de proxectos. As Irmandades da Fala comezan a elaborar traballos para a galeguización do ensino. É así que o 8 de xullo de 1923 nacen na Coruña as Escolas de Ensino Galego grazas ao impulso de María Miramontes e Ángel Casal. Usarán o galego nas explicacións, nos materiais didácticos e mesmo contarán con palestras de personalidades do momento como Castelao. As Escolas de Ensino Galego mantéñense en marcha ata 1931, ano no que finalmente pechan por dificultades económicas. As escolas de ensino galego pues, foron ese movimento pedagóxico onde o galeguismo, as Irmandades da Fala, depositaban as posibilidades de mudar as cousas desde a base, desde o propio ensino. É unha iniciativa de Ángel Casal, tamén de María Miramontes. Xorde a idea en 1923, uns meses antes de que se produza o golpe de Primo de Rivera. Casal ten en mente crear un centro educativo que sirva de exemplo do que se podería facer na escola, no sistema educativo público. A principal característica diferenciadora das escolas do ensino galego ten que ver co uso do idioma galego. Para financiálas, para que poidan ser gratuitas, créase unha especie de corpo de protectores que pagan unha cuota anual para que a escola funcione. Así, a escola pode ser gratuita. O impulso é das Irmandades da Fala, pero a recolle na súa propia casa Ángel Casal e María Miramontes. É verdadeiramente un impulso a esa necesidade que recoñecía o que era o órgano das Irmandades, non a nosa terra, que se necesitaban escolas onde a lingua galega fose vehicular e onde se aprendese xeografía galega, natureza galega, historia galega. E onde ademais se facía pois, un ensino moi na liña do que o propio tamén Vicente Risco desenvolveu, no seu plan pedagóxico, non? Para as escolas, que era moi en contacto con medio natural, con moitas visitas fora, con moito coñecemento do noso patrimonio e tamén con moitas visitas de figuras referentes do galeguismo naquela altura nos distintos ámbitos, non? Desde un castelao, non? A persoas, non? Que puidesen transmitirles a paixón pola terra, o coñecemento da terra e partir do individual. A irmá da Fala, Elvira Bao, foi unha mestra con gran prestixo na Coruña. Ela era escollida para ocupar o posto de profesora de nenas nas escolas de ensino galego. Mas non se conseguiu levar a cabo por falta de matrículas e cuestións persoais da propia Bao. Elvira nace en 1890 na Coruña e será mestra no sanatorio de Oza de 1920 a 1936. Bao é unha activa militante.
atopámola en 1918 na directiva das Irmandades da Coruña. Elvira Bau é unha figura moi importante na historia da Irmandade da Fala da Coruña porque prácticamente non houve actividade na que non tuvese o seu quiñón. De feito, é casi a primeira muller das Irmandades da Fala da que sabemos a ciencia certa que pronunciou mítins, que participou en actos públicos, que deu conferencias, que tivo un papel, diríamos, visible. Publica artigos defendendo unha concepción política distinta, territorial distinta para España. Entón, ten unhas polémicas contra, digamos, os españolistas e centralistas, defendendo, digamos, a autonomía para Galicia ou unha concepción política distinta para Galicia. Non? Entón, está aí, sí, dende sempre, dende o comenzo, a defensa de Galicia como uno dos seus intereses específicos, además. Eso é o trazo característico de Elvira Bau frente a outros personaxes coruñeses. Sí, sí. Ela estuda magisterio na escola normal, na escola de formación do profesorado da Coruña da época. Hai unha auténtica canteira de mulleres apoderadas, de mulleres que rompen moldes. Elvira vai ser unha delas. E con ese título debaixo do brazo, Elvira vai entrar a traballar primeiro e despois vai acabar sendo directora das colonias escolares do sanatorio de Oza. E entón Elvira era unha muller dun enorme prestixio. É o exemplo da muller república, da mestra republicana. Ese modelo que vai surde antes da república, que está aí, pero que vai a, digamos, a ter o seu momento de auxe e de vitalidade apoiado por a acción educativa da Segunda República. Entón, a súa trayectoria un pouco é o modelo da mestra republicana, galeguista, en este caso, esa mestura de atención social, de mellora da educación da clase traballadora, das clases populares, vale? E con unha mensaxe de actualización e modernización didáctica. As mestras sofren unha forte represión tras o golpe de Estado do 36. Elvira Bau é encarcerada durante varios meses. Sepárana do ensino público e ten que sobrevivir ao acoso, á persecución, á marxinación e a toda a dureza que supuxo o exilio interior. Cando sucede o golpe de Estado, é apartada do seu posto de traballo, é depurada, expulsada do magisterio. Non? É encarcerada, pasan varios meses no cárcere da Coruña, sendo acosada a súa familia, ela, o seu home, Bernardino Varela, e os seus fillos, moitas noites polos fascistas que chamaban a súa casa, que os levaban detidos por unha noite, de maneira que se teñen que ir desa súa casa para fora da cidade. Elvira foi depurada, foi expulsada do sanatorio de Oza como docente, de maneira que tivo que acabar improvisando un alboio casi un galpón para reconvertilo en escola. Todos recordan que nas súas clases se lía a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, estamos en pleno franquismo, que se lía textos de literatura galega, de Rosalía, de Curros. A finais dos anos 60, principios dos 70, ela tiña que xubilarse, bueno, pues, algunhas persoas lle din, non, de que se fai un escrito, non, pedindo perdón, pois, que podería, non, acollerse a xubilación, e ela di que ela non ten por que pedir perdón, que son os outros que lle teñen que pedir perdón a ela. Eu creo que, bueno, representa moito ese exilio interior dos que tanto sufriron e que se mantiveron en situacións económicas tamén, en situacións, desde logo, sendo sinalados, sendo, bueno, acosados, pero cunha dignidade que verdaderamente é un exemplo para todas nós. Neste edificio, na Rúa Real da Coruña,
Ánxel Casal funda en 1927 a Editorial Nós. Do seu prelo saen revistas como A Nosa Terra ou a propia revista Nós, e centos de libros que impulsan e modernizan a literatura galega. Xunto con Ánxel Casal, ombro con ombro, María Miramontes traballa a prol deste proxecto que marca a historia da cultura galega. A Editorial Nós é unha casa editorial galega creada en 1927 por Ánxel Casal e María Miramontes. Nós dota a lingua galega dunha editorial estable que espalla e moderniza a nosa cultura. Do seu prelo saen obras como Os dous de sempre de Castelao ou O porco de pé de Vicente Risco. Nós é o proxecto editorial máis destacado do matrimonio. Antes, tamén crearon Lar, que publicou novelas curtas de 1924 a 1928. Eu creo que a Editorial Nós foi a primeira editorial con vocación claramente profesional e ademais comprometida co galeguismo político e cultural. Nace nun momento caracterizado pola transversalidade. É dicir, é moi chamativo para min a capacidade que tivo o galeguismo da época de crear plataformas e espazos onde cada quen puidera chegar á cultura e ao país aquelo para o que se sentise máis interpelado e máis capacitado. E a maiores, a capacidade que tivo ese mesmo galeguismo para desenvolver canles de comunicación entre esas distintas plataformas, entre eses diversos ámbitos, respetando a diversidade de cada un deles, non? E aí onde aparece Nós. Esa imprenta é, desde logo, dos mellores proxectos que Galiza tuvo. E, ademais, a través das capas dos libros e de todos os libros, se pode ver a cantidad de traballo que esa imprenta fixo, porque non eran solo libros. Eran octavillas, foron panfletos, foron cartaces, foi de todo, aí se publicaba. E, ademais, o plural e diversa que era, porque aí todo o mundo podía imprimir. O sea, se imprimiu toda a variedade política que a riqueza do 31 ou 36 tuvo en Galiza, imprimían en Nós, tiñan o carimbo de Nós abaixo. É un proxecto que sempre se mira desde a perspectiva cultural a cantidade de libros, as posibilidades que tiveron pues, os escritores daquela altura de poder ali publicar as súas novelas, os seus contos, os seus libros, pero faltanos, eu creo, o recoñecemento de que iso era un labor político, non? Como decía moitas veces, non? Naquela altura, cada vez que se publicaba un libro da editorial Nós, eles mesmos sentían, os galeguistas, as galeguistas, sentían que se daba un paso de xigante a favor da identidade galega, do asentamento da conciencia nacional, da perspectiva de estar facendo un traballo político. Eu creo que a Nós lle debemos a idea de que a cultura galeguista precisa dunha estrutura editorial propia e independente que priorice os obxectivos culturais fronte á obtención sistemática de beneficios económicos. Tanto a Editorial Nós como as Escolas de Ensino Galego levan a pegada de María Miramontes, que nace en 1885 en Bergondo, no seo dunha familia xornaleira. Trasládase á Coruña con 11 anos, onde traballa como costureira. Co tempo, consolida esta profesión e con 23 anos, en 1918, entra nas Irmandades da Fala da Coruña. Nos círculos galeguistas será onde coñece ao seu marido, Ánxel Casal. Non só compartirá o seu amor, senón tamén ambiciosos proxectos de país. María Miramontes é filla de labregos de Bergondo que se veñen á cidade da Coruña pois, na busca dunha,
melloría para os seus fillos. Ela entra a traballar como modista nun dos múltiples talleres que existen na cidade, unha moza inqueda, con ganas de saber e que se achega ás Irmandades da Fala. E é aquí, na Irmandade da Fala da Coruña, onde coñece o que sería o seu compañeiro de vida, Ánxel Casal. Comenzan unha relación que de algún xeito explica, non, toda unha parte importantísima da cultura galega dese primeiro terzo do século XX. Ánxel era o amor da vida de Maruxa. Ánxel e Maruxa eran amor. Queríanse, non sei como dicir, era o home da súa vida e a muller da súa vida, literalmente. Eles xuntos son os que están aí impulsando as escolas de ensino galego, o certo que o propio Ánxel Casal é mestre durante un tempo das escolas de ensino, que as acollen tamén na súa casa e logo a Editorial LAR, tan fundamental e que nunca se podería explicar sen esa axuda, sen esa unión entre María Miramontes e Ánxel Casal. Houbo que contou a historia da Editorial NOS dicindo máis ou menos que a editorial era unha ruína e que quen enxugaba os pufos ou conseguía a liquidez para que a editorial pudese seguir funcionando era María Montes cosendo, non? Esta versión ou esta historia contada desta maneira non responde 100% á realidade. Pero sí que parece que no período compostelán, cando Casal abandona a Coruña no ano 31 e se instala en Compostela e abre a imprenta editorial NOS na Rúa do Vilar, primeiro nas Hortas, despois na Rúa do Vilar, pois aí María abre un taller de costura con alumnas para ensinar corte e confección e si seguramente dos ingresos que viñan por esa academia, diríamos hoxe, de corte e confección, pois seguramente se puderon financiar moitas das publicacións de editorial NOS que de outra maneira pois non terían sido posible. Ela era unha muller con moita iniciativa política, pero tamais con moita iniciativa económica. Sería o que hoxe chamaríamos unha empresaria. E se formou moi moito para o desenvolvemento da súa actividade, porque como Ánxel Casal estuvera emigrada en Burdeos, ela utilizou o coñecemento do francés que tiña Ánxel Casal para poñelo ao servicio da súa costura como modista. As revistas que viñan de Francia, que daquela estaba de moda, pois lle axudaba a Ánxel Casal na traducción para ela poder utilizala cas clientas. Creaba tendencia para vender os modelos que facía. Ela facíase o vestido, ata os zapatos, fabricaba os zapatos, e o sombreiro, como dicía a prima da miña nai, dormía co sombreiro, era sombrero Pamela, sombrero Pamela, e iba a misa os domingos á catedral. Dicía que as aristócratas e a xente de cartos fixábanse nela e a saída dicíanlle, podesme facer un coma ese. E así facía cartos. Unha semana de traballo, máis ou menos, tiña para os gastos do mes e a partir de aí empezaba a forrar. E todos eses aforros son os que despois, como o meu tío avó Ánxel, gastaba na editorial. María Miramontes é unha muller, ademais, moi interesante porque acompaña a Casal nunha evolución ideolóxica moi importante. Casal foi sempre un home progresista, pero Casal, cando se instalou en Compostela, incrementou, diríamos, ese progresismo, ese vector ideolóxico e acabou sendo o editor non só do galeguismo, non só o editor da revista NOS, do periódico A Nosa Terra, hasta o ano 34, e de prácticamente todos os libros relevantes da literatura galega, e que tamén foi o impresor da maior parte dos colectivos, diríamos hoxe, da esquerda ou da extrema esquerda compostelá. E María acompaña a Ánxel Casal nese proceso. E non é de extrañar que un dos lugares onde a alianza ou a entente entre galeguismo e esquerda non burguesa, esquerda proletaria, tuvese, diríamos, máis forza, ademais de Ferrol, fose en Compostela, non? Ánxel Casal, ao fin e ao cabo, era alcalde de Compostela cando se produce o golpe do 36, non? Ela participaba nese traballo, ela participaba nos debates, era activa. Cando Ánxel Casal foi alcalde, o período que foi alcalde, desde o triunfo do Frente Popular hasta o mes de xunio, pois vemos tamén que, por exemplo, en algunhas recepcións, como a que o alcalde Ánxel Casal lle fai a Asociación Republicana de Coruña, ela está nesa recepción, porque, claro, ela era unha muller republicana tamén e galeguista.
E non é por casualidade que ela vai a Madrid a entregar o estatuto, é a única muller. Non é por casualidade. Non vai por señora D, vai por militante activa do Partido Galeguista. Plasmou a súa capacidade iniciativa tamén na vida política. E tamén estaba convencida de que Galicia e as súas mulleres necesitaban ser país e persoas libres. Comeza o convulso ano 1936. As eleccións en febreiro danlle a victoria á Fronte Popular da que formaba parte o Partido Galeguista. Os concelleiros de Santiago escollen a Ánxel Casal como alcalde. El e María Miramontes entregan o Estatuto de Autonomía ante as Cortes de Madrid. Á volta, saben do recente golpe de Estado. Obríganlle a entregar o mando da cidade, e ao igual que moitos homes e mulleres, Casal é paseado e fusilado. Coloito dentro do corpo, María Miramontes exíliase a Bos Aires. María sí que tuvo en claro que a única posibilidade que tiña era fuxir. Es decir, cando chegan de entregar o estatuto e Ánxel Casal volve a exercer as súas funcións de alcalde e entonces teñen que esconderse, teñen que fuxir porque están perseguidos e se van a Arzúa, bueno, a unha aldea de Arzúa, non? Donde van a ser delatados e deteñen a Ánxel Casal. E María volve para Compostela para poder visitar unha Falcona todos os días, hasta o día que non está e que evidentemente xa sabe o que pasou. Ánxel Casal aparece xunto con Pepiño Areosas a noite tirado nunha gávea de Cacheiras. Por tanto, María o que fai en ese momento ten claro, fuxe na Coruña, a familia de Ánxel Casal agocha unha temporada e consiguen que salga para Portugal, que se vaya a Portugal e desde Portugal embarca para América. Sei que para sobrevivir literalmente fixo esa clase de labor que daba selle moi ben, pero non tivo éxito que tiña en Santiago, evidentemente. Non sabemos exactamente, pero parece ser que casou cun primo, o sea, cun irmán da súa prima en Bos Aires, non sei se exactamente se é o parentesco. Dice que por aquelo de non seguir tendo unha vida tan mala como a que tiña, porque Maruxa non é que fora aristócrata, ni moito menos, pero o negocio iba lle ben, a pesar do que se gastaba na editorial, e pasou diso a vivir francamente mal. Me dicía que me moi, moi, moi mal. E la casa cun curmao, por razóns única e exclusivamente, é un matrimonio de conveniencia, casa por razóns de papéis. Os Miramontes levan ali tempo emigrados e entonces para ela é unha situación, digamos, de conseguir unha certa estabilidade en Bos Aires. Continúa traballando como modista, colabora co grupo galeguista no exilio, pero ela decidiu que sempre vestiría de negro, primeiro, e non era só o negro da súa vestimenta, era que os seus ollos nunca volveron a brilar. No caso de María Miramontes, ademais, non fomos capaces, supoño que os propios galeguistas que están ali están tamén a buscar a súa propia forma de vida, a buscar o seu propio espazo, e sobre ela hai como un manto de silencio que non fomos capaces de acompañar, non, ese exilio dela que tivo que ser pois moi duro e desde logo foi dunha discreción pero dun esquecemento que é duro pensalo e que desde logo seguramente moi inxusta. María era unha muller alegre, unha muller sorrinte, era, bueno, tiña ese carácter, non? Cada persona te... E entonces en Bos Aires nunca recuperou, nunca. Porque eu creo que Ángel, o asesinato de Ángel e o seu proxecto era un proxecto de amor, pero un proxecto de vida polo país. Entonces, claro, recuperar ese proxecto era imposible. En librarías como esta, na Tobeira de Oza, aínda podemos atopar libros publicados por LAR ou NOS.
A pegada de María Miramontes está en cada un destes libros. E que a loita das irmás da Fala chega tos nosos días. Na nosa man, temo lo relevo.